O asunto foi que iba a casar, para o cal vou aquí ao Rexistro Civil aquí de Compostela, e ali de primeira te presentan uns papeles que tes que cubrir. Os papeles estaban redactados en español, entón eu comentei, e non os tedes en galego? E me di ali o funcionario, sí, pero que hoxe non hai, veña outro día que seguramente os temos. Vas outro día, non hai, pero mira, pasa, falas co jefe. Sí, claro, os papeles tiñamos que ter en galego, pero que temos moito traballo, non damos feito, e entón tardaríamos 2 ou 3 meses en traducilos para que os podas asinar. E, bueno, eu non teño prisa, pero prefería que facer un galego. Bueno, e marchamos. E entón, comentei o caso así con xente e me atrevín a facelo público. Saí nos medios de comunicación, no periódico, na radio, incluso na televisión galega, e a raíz deso, pois en menos dun mes, xa tiñamos os papeles listos para asinar e fixemos o proceso normal de un matrimonio. Ao final, tardou un pouco máis que un papeleo que non ten problemas, que non reivindicas nada e asinas tal cual te veñen, pero non moito máis do que tarda calquer proceso destes. Gracias a sair nos medios de comunicación e a protestar os da mesa e protestas no Valedor do Po, pero, bueno, eso non supuxo que co tempo se dilatara moito máis. A xente da mesa e xente achegada de diversos sitios, pois montaron no xulgado unha representación paripé dunha parella que quere casar en galego, que foran un actor e unha actriz descoñecidos a facer, bueno, a reivindicar, a dar a lata para que presionar, para que as cousas se normalicen. O libro de familia tamén, o libro de imprenta ben redactado nos 2 idiomas oficiais. Eu quería que os datos que ten que cubrir os funcionarios foran redactados en galego. Pois para eso, primeiramente, a funcionaria se limitou a corrixir algunhas palabras por encima do escrito oficial, cuestións de que poñer un ditongo de febrero a febreiro ou soltera a solteira, eso o arreglou poñendo un i, pero outras palabras como diciembre quedaba como estaba. E despois de ir varias veces, conseguimos falar co xuíz de garda para que o libro figuraran os datos redactados en galego. O lóxico é que dende os xuíces, dende o que é o rexistro, dende que son os organismos oficiais, a administración, son os primeiros en que deben de mirar polos dereitos dos cidadáns e das cidadáns e facer as cousas ben feitas. Non, porque unha auténtica chafallada, vamos. O que sí que outras parellas, incluso xente galego falante, pois que achanta co asunto e asinan e non din que eran os papeles en galego. Despois a ceremonia non tiña ningún problema facela en galego ou con un traductor incluso. Pero o que ao asinar os papeles, sí, está todo en español, pero que incluso, supoño, vas a dar unha defunción ou un nacimento dunha criatura e seguramente está todo redactado en español e tes que asinar todo en español. Pero, bueno, eu animo a todo o mundo a que dé a lata e que o idioma se normalice nos aspectos, sobre todo, vindo da administración, da xente que nos representa, do xulgado. Aí é onde primeiro teñen que cumplir a legislación que hai sobre idiomas.